eh, eu creo que nos podemos asumir que en este ano e medio Dende que comenzamos eh, pode ser que perdéramos a inocencia eh, pero que nunca perdimos eh, é honestidade honestidade é o noso maior capital é o noso maior eh, valor de feito, se cotizara en, en, bolsa de valores eh, diría que a, a forza fundamental eh, dun grupo de goberno coexionado e, e terriblemente eh, honesto eh, polo tanto, mm, mais alá de xuizos paralelos, eh de cuestións que que teño lido no, no día de hoxe e, e de cuestións que eu incluso agardo que no seu momento teñan a mesma dimensión se si hai, o que é un procedimento de licencias previas queda eh, arquivado. Eh, non estamos a falar dun caso onde ninguén roube, non estamos a falar eh, de ningún caso onde ninguén empregue de maneira regular eh, fondos públicos, non estamos a falar de ningún caso onde se asudiquen contratos eh, cuestionados que logo podan ser anulados pola, pola justiza. Estamos a falar dun procedimento administrativo eh, que o meu eh, entender en ningún momento se tería que ter judicializado. Descoñecemos onde está, eh, e xa o teño dito en todo momento, o, o inicio dese, desas diligencias previas. A día de hoxe descoñecemos incluso eh, eh, a denuncia. Pero, evidentemente, vemos unha distorsión eh, elevada sobre o que é este procedimento de diligencias previas e a realidade ca que convivimos na cidade eh, todos os expedientes foron tramitados. Temos unha mesa de diálogo constituída co sector da hostelería, precisamente non porque existira un trato de favor co hostelería, senón porque o número de sancións eh, dos, destos últimos meses non tiña comparación eh, con, con sancións previas, incluso as medidas cautelares extraordinarias non eran comparables eh, a anos anteriores, tanto pola cuantía como polas, polas horas de peche que se teñen intramitado. Eh, polo tanto, eh, creemos que non hai ninguna novedade ao respecto, estamos absolutamente confiados eh, no que a posición de e, non vou facer que tivo Jorge Duarte creo que como atuvo Jorge Duarte teríamos actuado calquera de nós eh, e xa non só digo do grupo de goberno eu creo que unha persoa eh, que recibe expedientes de peches de, de locais eh, con multas que chegan a, a, a cuantías de 100.000 euros eh, ten que buscar en todo caso sempre seguridade xurídica ten que aplicar o sentido común e o, e o coñecemento e ten que e ten que ter todo o dereito do mundo a poder tramitar expedientes que conlevan impacto económico sobre partes da cidade e peches, eh eu creo que con toda a normalidade. Non entro a a valorar o xizo paralelo, non entro a valorar eh que se diga que o caso de Jorge Duarte eh, é un caso de corrupción porque me molesta profundamente eh, eu sei o que a corrupción non porque a teña que buscar nun diccionario eh, senón porque evidentemente sei o que a corrupción levamos combatindo a corrupción dende, dende anos e convertir un procedimento administrativo ou intentar eh, simular un procedimento administrativo nun caso de corrupción a mí me parece que non é apropiado e o digo con toda sinceridade evidentemente a legitimidade de cada quen para proxectalo e evidentemente deste de, de proceso se sacarán logo conclusión É o único que pido, e o digo a día de hoxe, é que deste proceso teño o mesmo espazo e a mesma expectación eh, si é arquivado. Eh? Solo pido iso. Ou si, o caso de, de Jorge Duarte, ao final, pois se deriva que non houve ningún tipo de responsabilidade como non temos o convencemento de que, de que, así, de que así foi. E a interpretación do Código de Compostela Aberta non a fai ningún alcalde. Non a fai ningún grupo de goberno. A interpretación do Código de Compostela Aberta fai a Asamblea de Compostela Aberta o conxunto da Asamblea de Compostela Aberta, eh, que exixe ao cargo público rendir contas como Jorge Duarte rendiu e que exixe eh, interpretarse código ético como a propia Asamblea interpretou no seu momento cunha alta participación, e eu ese día nesa Asamblea non estaba. Por lo tanto, a mí me parece moi ben que calquera practico o deporte que queira practicar pero resultame sorprendente que a preocupación pois, do señor Brunetti e de outros cargos da corporación sexe interpretar o código ético de Compostela Aberta, porque iso corresponde a, a, Compostela Aberta. Eh, a prevaricación é eh, adoptar unha decisión a sabendas de que é inxusta. A prevaricación por omisión xa non adoptas nin a decisión, hm? Eh? eh, non adoptar a decisión. En este caso, incluso se teñen adoptado, ao final todas as decisións, teñense tramitado todos os expedientes. Eh, non estamos a falar de corrupción, non estamos a falar eh, de cohecho, non estamos a, a falar de beneficiar económicamente a terceiros, porque todos os expedientes foron eh, tramitados, estamos a falar de buscar seguridade xurídica, estamos a falar de introducir o sentido como unha tramitación da política sancionadora do Concello, como se está facendo na mesa de diálogo con, con hostelería. E a mí me resulta sorprendente... Eh, bueno, pues que a interpretación do Código Ético de Compostela Aberta faga o señor Brunete, que non ten nin código, no Partido Popular nin ética, non. Pero bueno, é unha é, é unha cuestión, pues, curiosa e peculiar.